Son Rosa Romero Franco, son profesora titular da Universidade e traballo na Escola Politécnica Superior de Enxeñería. Bueno, o primeiro que teño que decir é que estamos ante un terreo que non é un terreo baleiro, é un terreo que está ocupado por unha serie de especies vexetais, animais, sobre un suelo que entendo que é un suelo vivo e que ten unhas características, un valor ecolóxico intrínseco. Desde o meu punto de vista, ese valor engadido fai que aí aparezan especies propias de lugares húmidos, porque esa é unha zona húmida, como poden ser ameneiros, bidueiros, carballos de distinto tipo, etc. A maiores deso, toda a rica biodiversidade que leva parella, tanto no sustrato arbustivo como herbáceo, e logo todo o tema que ten que ver cos animais, porque é un ecosistema xa complexo. E non nos esquezamos do solo, porque se alteramos o solo, o solo funciona como a microbiota no noso intestino. Entón, se o solo non está vivo, o de arriba tampouco. Entón, eu creo que ese ecosistema natural que temos aí ten unha riqueza importante. A ver, o que a mí me parece que preservando esas zonas que hai naturales, que é xa un patrimonio natural que, ademais, converxe co rico patrimonio natural que ten o concello de Lugo. Entón, eu creo que sería idóneo baixo distintas cuestións. A primeira xa sería porque ser zonas arboladas actúan de forma positiva na regulación hídrica, na regulación da temperatura, e ante estes fenómenos que temos de cambio climático, cada vez cunhas secas e cunhas temperaturas máis elevadas, ter nas nosas inmediacións, nas nosa habitacionalidade, zonas deste tipo que nos permitan ter eses refuxios climáticos de onde poder acudir, favorece moitísimo a nosa vida, non? E o noso benestar. Eu entendo que hoxe en día as cidades modernas xa non se miden tanto desde o punto de vista do capital económico, que tamén, senón desos espazos naturales que en cidades moi modernas, como poden ser París ou Berlín, están creando artificialmente. Se nós o temos xa de forma natural, o lóxico é que o preservemos. Todas as normativas supranacionales e nacionales o que nos están indicando é que temos que velar por preservar a biodiversidade. Se preservamos a biodiversidade, estamos falando de preservar espacios como o que estamos a decir, en onde hai plantas arbóreas de moitos anos que teñen acumulado gran cantidade de carbono. Se nos destruímos ese carbono que teñen acumulado desaparece. O carbono tamén está no suelo. Se alteramos o suelo, tamén desaparece ese carbono que está acumulado no suelo. E, ao mesmo tempo, perdemos ese mecanismo que teñen os bosques de regular a temperatura, de regular a auga, etc. Co cual é fundamental preservar estas zonas. Bueno, podería ser incluso un aula ao aire libre, no que distintos niveles educativos, empezando polos nenos e as nenas, coñezan de preto a nosa riqueza, o noso patrimonio natural, que coñezan esas especies autóctonas que cada vez quedan máis relegadas, desde o carballo, o ameneiro, o salgueiro, que ademais vexan os fieitos, distintas especies que aparecen debaixo, todas elas cun grande interese desde o punto de vista da conservación, pero tamén da súa utilización, e tamén por niveles educativos superiores, institutos, e incluso eu falo da propia universidade. Na Escola Politécnica Superior de Enxeñería se vai a comenzar a impartir un máster que se chama Enxeñería da Paisaxe, Infraestrutura Verde e Transición Rural, que precisamente o que quere ou pretende é afondar nesa necesidade de preservar ese patrimonio, esa infraestrutura verde e tamén de restauración ecolóxica, que, como dixen antes, estamos comprometidos a nivel legislativo de facer.